que estamos por la defensa do sistema público de pensión, os que estamos por la defensa dunhas pensións dignas, non temos outra alternativa que salir a mobilizarnos ante o intento de pretender aprobar, como dicimos nós, non, como di o goberno, unha ampliación de dereitos, sino unha ampliación dos recortes. Sabedes que dunha forma absolutamente oscurantista, pero tamén envolta nunha propaganda propia de quen quere agochar a verdade e, polo tanto, recurre á mentira para presentar o que é unha reforma que nos criticamos porque significa, en primeiro lugar, consolidar a reforma que xa no 2011 significou un varapau importante ao sistema público de pensión ao incrementar a idade da xubilación dos 65 aos 67 anos, pero tamén de ampliar o período de cálculo dos 15 aos 25. Dúas medidas aínda en aplicación no calendario aprobado no 11, aínda non están completadas e véñenos cunha nova reforma. Nós durante estes meses estivemos denunciando o que significou esas reformas, porque significou unha rebaixa importante na cuantía das pensións, de entre un 15 e un 18%. Daí leva a que en Galicia teñamos as pensións máis baixas do Estado e non sexamos quen de reverter esta situación. Esta reforma o que fai é ampliar, é consolidar esta reforma e ampliar o período de cálculo aos 29 anos. Por moito que nos digan que vai a ser optativo para a persoa, por moito que se nos diga que se vai a buscar o mecanismo máis beneficioso, estamos ante unha auténtica e verdadeira ampliación do período de cálculo aos 29 anos. Ten en conta que sumada ao recorte nas cuantías que durante estes anos veñen tendo lugar por aplicación desas reformas do 2011, súmanse esta. O propio Banco de España, nos seus estudos previos a coñecerse esta reforma, falaba que cada ano no que se aumenta o período de cálculo baixa a cuantía das pensións un 0,5. Pero tamén é unha reforma na que se fala de que se vai acabar ca fenda de xénero e non é verdade. Establecese un mecanismo complexo e que non é un mecanismo que automáticamente garanta e avanzar na fenda de xénero, que non se resolve a través só do sistema público de pensións, sino que se resolve precisamente acabando ca fenda salarial das mulleres na negociación colectiva nos centros de traballo. Establecese un mecanismo complexo que no mellor dos casos poderá permitir completar períodos de lagoa de cotización, pero non máis alá de 7 anos. Ou tamén se di que as pensións mínimas acercaránse aos 1.200 euros. Fálase, sí, de que será posible, pero a través de tamén diferentes mecanismos, cando realmente o que nos levamos reivindicando desde hai anos, xunto co colectivo de xubilados e pensionistas, é que un sistema público de pensións debe garantir unha pensión mínima, como nos vimos defendendo desde hai anos, unha pensión mínima digna, canto menos do 60% do salario medio, como di a Carta Social Europea, e que, desde logo, tiña que ser xa algo garantido por lei. Esta reforma tamén plantexa que as persoas novas, os que son vítimas da precariedade laboral a través das modalidades contractuais de en prácticas, sexa de formación profesional ou de universidade, non coticen, as empresas teñan bonificacións nas cotizacións á Seguridade Social e non teñan toda a cotización coberta de todas as contingencias que unha persoa traballadora ten. Sabemos todas e todas como a través destas modalidades contractuais se está facendo abuso e esclavitude laboral coa xente nova. E que é importante, como levamos estes días desde que coñecemos a reforma, informando e denunciando todas estas medidas que conforman esta reforma. E é importante que sigamos nesta campaña, non nos quedamos, por moito que mañá pareza que coa súa aprobación remata todo e todo se fai imposible de cambiar. Dadevos conta que ademais é unha reforma que para nós ten unha gravedade. Primeiro, porque é a terceira reforma de pensións que fai este goberno, autodenominado progresista. Unha reforma das pensións
nas que torturou a reforma do 2013 do Partido Popular, que foi lesiva, sí, pero que veu poñer a guinda do pastel da reforma que xa fixera Zapatero, UGT, Comisión e a Patronal no 2011 que antes recordábamos. Non está garantida con esa reforma que fixeron, que desmontou a do 2013, que tiñamos a garantía da actualización das pensións de acordo ao IPC real interanual. Ideouse unha fórmula do IPC medio que non garante o poder adquisitivo das pensións. Pero tamén acaba de aprobarse, como temos denunciado, os chamados plans de empleo de pensións, que é un auténtico cabalo de Troia para desmantelar o sistema público de pensións, que nós defendemos, o que é unha conquista da clase obreira, que é un sistema público de pensións solidario, pero non, vai ser un sistema mixto, ao sistema contributivo, ao sistema de capitalización, e agora preténdese facer dunha forma edulcorada a través dos plans de empleo de pensións na negociación colectiva. Fálase nesta reforma de que se melloran os ingresos, sí, pero non se fai de forma progresiva, nin se aumenta a capacidade de ingresos que poda haber destopando as bases de cotización suficientemente, apenas de 1,2. Non se mete man seriamente a quen ten salarios altos, mentre a caída xeralizada dos salarios é unha evidencia. Fálase dunha mellora de ingresos cando temos unha reforma laboral na que levamos un ano de vixencia e na que temos denunciado que trae consigo a consolidación da precariedade e dos baixos salarios. Non é certo que sexa só a inflación e a carestía da vida a que causa que teñamos baixos salarios. Tamén é unha reforma laboral que se fixo e se aprobou hai un ano, tamén presentada como a reforma que emancipaba a clase obreira e que hoxe está demostrado que a través dos fixos discontinuos e de novas modalidades de contratación seguimos instalados, seguimos perpetuados na precariedade a través da parcialidade nos contratos. Difícilmente se poden mellorar os ingresos da Seguridade Social con estas políticas laborais paseadas en saquear a capacidade e a xeración de riqueza que temos os traballadores e as traballadoras ca nosa forza do traballo, impoñendo salarios de miseria. Difícilmente é creíble tampouco eso que se nos conta de que se mellora a capacidade de ingresos. Non hai máis capacidade de facelo. Ademais que nos denunciamos que non se pode só pensar en que o sistema se pode salvar a través das cotizacións á Seguridade Social, cando por outro lado nin se dá conta do que pasou co Fondo de Reserva da Seguridade Social durante estes anos nos que entraron a saco para precisamente bonificar as empresas para que nos exploten mellor, condonándolles, exonerándolles e bonificándolle as cotas de Seguridade Social. Como vedes, é un goberno que se autodenomina progresista. Un goberno que pretende inmacular esta reforma a través do diálogo social. Dun diálogo social, no como temos denunciado, convertido nunha auténtica fosa común onde enterran os nosos dereitos laborais que enserixen en representantes dos traballadores e das traballadoras de forma ilegítima e que teñen demostrado non que renuncien a cousa, sino que renuncian a todo, absolutamente a todo, mesmo a razón de ser un sindicato. O pasado 10 de marzo, o día da clase obreira galega, chamábamos a UGT e a Comisión a facer real o de que a loite é o único camiño. Lembrádevos que durante estes meses UGT e Comisión amenazaban dun outono quente baixo o lema salario conflito, e ben vedes, chegamos a primavera, nin salario, nin conflito, nin mobilización. O que temos son recortes brutales, como que significa esta reforma das pensións. Pero é importante que, por moito que este goberno autodenominado máis progresista da historia, do que se agarda que sexa máis ambicioso nas súas reformas, non que consolide unha reforma das pensións como a do 2011, ou que satisfaga as duras exixencias da Unión Europea, que é realmente o que fai con esta reforma. É sucumbir a Unión Europea e as directrices da Unión Europea, no que os fondos europeos, para que sexa realidade, hoxe necesitan de reformas deste tipo. É o mesmo sistema que cando no 2008, ca crise financeira, tivo lugar aquel rescate financeiro aos bancos e que tivo con elo un saqueo ao conxunto da clase traballadora e ao povo.
É o mesmo sistema, funciona igual. Fondos europeos, rescate aos estados, pero duras exixencias que significan recortes como os que estamos a viver. E o grave desta reforma non é só o seu contido. O grave desta reforma é o contexto no que ten lugar. Un contexto de crise, de carestía da vida e de inflación, donde o goberno está actuando de acordo á xenda neoliberal que marca a Unión Europea e que marca o capital. Non hai diferenzas ao que faría un goberno do Partido Popular, non nos enganemos. Teñen a mesma xenda neoliberal e teñen tamén os mesmos serviles criados, que son UGT Comisións, para blanquear as súas políticas. Por iso é difícil, a mellor, ter que ter este discurso e ter que ter esta práctica. Pero nós, como sindicato de clase, se queremos seguir sendo dignos de ter esa condición, obríganos a non calar a boca e a movilizarnos ante o que está pasando. Por iso, estas movilizacións. Por iso, onte, fixemos en conxunto unha declaración co sindicato ELA e coa sindical catalana para denunciar todo isto. Pero tamén reparade en que estamos no final dunha legislatura e non vamos nós tampouco a deixar de dicir a verdade. Unha legislatura na que se confirma a traición nas políticas e nas medidas aprobadas por un goberno do que o movimento obreiro levamos movilizándonos desde hai anos. Non se derogou a reforma laboral do 2012. Manténse intacta e aínda por riba o que se fai é aprobar unha nova reforma laboral que non derogando a anterior deixe ese cuadro que antes falábamos. Pero tamén acometen tres reformas das pensións, sendo esta certamente grave, gravísima, en sí mesma e sumadas anteriores. Pero tamén estamos falando dun goberno que sigue sin derogar a lei Mordaza. E aínda por riba, de non derogar a lei Mordaza, modificar o Código Penal, como non hai moitas datas, estábamos aquí mobilizándonos, que foi esa modificación para construir ese delito de desorden público agravado, que é a lei Mordaza 2. Por lo tanto, este é o cuadro real, pero tamén é un cuadro real no que a credibilidade do noso sindicato a través da loita que facemos nos nosos centros de traballo é o que nos está a facer non só a primeira forza sindical en credibilidade, sino tamén en mobilización e en conquista de dereitos. Hoxe máis que nunca, a loita é o único camiño. E hoxe máis que nunca, a siga é instrumento para avanzar nese camiño. Compañeiros e compañeiras, ánimo, adiante, que a loita continúa. Sí.